Esta exposición de arquitecturas de Alma o que se vai ver é un pequeno anaco da India, da zona norte e parte de Nepal, perteñecente a un viaxe que fixen hai uns anos, no que aquilo que me chamou a atención conserveino para podelo chegar a transmitir a xente que está moi lonxe desa cultura. O título de Arquitecturas da Alma ven un pouco ligando o que é a arquitectura dun mundo hindú e a espiritualidade que ten esa xente. Fascinoume a arquitectura que teñen propiamente dita, pero sobre todo fascinoume ese interior da xente que poboa esos lugares. O que máis me sorprendeu destes lugares é o caos no que se move toda a xente, é dicir, pero a diferencia do mundo no que vivimos nós, no mundo occidental, con un tremendo respeto. E a religiosidade que me parece tremendamente profunda, tremendamente íntima. Desde a miña perspectiva de fotógrafo encontreime moi cómodo porque esta xente, lexos de molestarse, son tan espontáneos que non se sinten alterados porque vexan unha cámara frente deles. Teño un proxecto que estou traballando nel, o documentalismo, este proxecto verá a luz non moi tarde, pero no que sigo traballando desde hai uns anos estou sobre el, que un pouco as festas do Orgullo Gay que se levan celebrando en Madrid, fun recabando imágenes desa festa como expresión cultural e festiva. A sentirme moi orgulloso de expoñer neste gran centro cultural e que agora que despois de 40 anos que residía en Madrid volvo ás miñas raíces, volvo a estar outra vez en Ourense, a disfrutar do que queda.